Seguimos en este vigo debate con esta mesa de trabajo con sindicatos, empresarios, estamos tratando el tema de las bajas flexibles. Eh habló, perdón, justo antes de la policía Alberto de la CI que Monse me decía que quería apuntar algo de este comisión. Sí, sí. A ver, eh quero falar do do tema que chegamos a acordo no ANC en relación a a este traballo, seguridade social eh con coas mutuas. Bueno, isto surdiu, unha pequena historia. Neste no do 23, cando en Andalucía chegaron a magnífica conclusión de que lle querían dar parte eh, do traballo que ten que realizar eh, o, os, o aquí é o Sergas, non sei como se chaman en Andalucía, eh, eu quería, eu pasaban as mutuas, comisións e UGT, eh, denunciaron, demandaron esta situación e gañamos, porque intentaron despois en outros territorios eh, tamén implantalo, ter unha carteira propia as mutuas. Conseguiuse que non, e non o que chegamos é algo, o que queremos é algo distinto. É dicir, está tan acotado que só podemos falar de eh, baixas relacionadas con problemas eh, musculoesqueléticos. Vale. Quem vai a elevar todo o proceso, e neste caso falamos de Galicia, o médico de atención primaria ou o especialista dos ergas, só so eles. Entón, el fala co, co paciente e lle dá o paciente desde o momento que temos eh, un colapso que, tem, que é outra, outra punta de lanza que temos arriba da mesa, que hai que eh, poñer en valor o que é a nosa sanidade pública e hai que darlle máis recursos, eh, o que decimos é, se si o traballador quere, se lle dá a posibilidad de que sea a mutua a que faga eh, as probas, as probas quirúrxicas, eh, eh, as distintas probas médicas e Si tamén o traballador quere e o ve conveniente, isto vai estar eh, baixo a vigilancia do médico de, de familia ou do especialista. Repito, se si o traballador quere tamén, ese tipo de tratamento para a súa mellora uh -huh. eh, o leva a mutua. E o traballador, si en algún momento dice: "Mira, eu non estou contento tal y como me está levando a mutua pode coller e este compromiso revócase e volta a, a ser a Seguridade Social que o leve. Eh, é algo, xa digo, puntual, con un tipo de enfermidade específico sí. e eh, non se busca chegar nada a nada máis. Ah, sí, despois, o seguinte paso é que, por medio da Seguridade Social haxa unha mesa que siga estes distintos procesos para ver se si de verdade eh, están xurdindo efecto positivo e isto non quita, repito, que eh, por outro lado estemos pedindo, porque parte do noso estado de benestar, que eh, a seguridade social ten que poñerse as pilas e eh, nos necesitamos unha sanidade eh, pública eh, para todos e todas que sea o máis que este o máis fortalecido posible que neste momento estamos a ver que non é así pero eso xa vamos por outro, por outro camiño Bueno, quería entrar eh si no queréis apuntar nada más, en el solamente una ah, cosa, que sí, sí, no sería duplicar un pouco servicios eh por lo que cuenta, es que mm -hmm. era una cuestión de sí, duda. Sí, eh hablamos de desatascar la administración por un lado, que está muy bien, pero no sería la supervisión del médico de atención primaria duplicar no eh, su trabajo. que si tites que mandar a alguien, por exemplo, a a o meixeiro e lle una unha cita para dentro de siete meses, intenta que se lle dê unha cita para xa outro nunha mutua, pero a supervisión ten que estar, por suposto, seu médico eh, de familia especialista. Si, sí, si, sí, era dúda solamente. Porque, eh, como estas listas de espera agora mesmo e tanto que é unha das, das loitas que temos en da mesa tamén. A ver, en el acuerdo, sí. en el acuerdo lo que se busca efectivamente é ayudar uh -huh. al, sistema, al sistema, desatascar, un desatascar uh -huh. en todo aquello que signifique citar al trabajador para unas pruebas para dentro de siete meses. Puede ser. Por otra parte, es optimizar los recursos. Las mutuas ya las tenemos. Las mutuas las estamos pagando, una parte los, las empresas y otra parte los trabajadores. Por tanto, ya que tenemos esos recursos, optimicemos esos recursos para ayudar al Sistema Nacional de Salud. Y en enfermedades o en patologías específicas, Sobre no en esas. todas. Ese era el objetivo. Sí, Alberto, sí. Vamos a ver, eh, sigo diciendo lo mismo: decir, aquí estamos abriendo ya puertas mutuas. Sé si como decides vos las listas de espera y todo esto, que es cierto que hay muchas listas de esperas, o problema no será de abrir ya puertas mutuas en este tipo de enfermedades, será. que o Estado e nas comunidades autónomas salido que teñan competencias como o caso de Galicia que aposten máis pola sanidade pública e non vaya eh, enflaquecendo por si non existe esa palabra non? adelgazando non? adelgazando a sanidade pública e cada vez facela moito máis inviable e a final acabar todos entrando nas mutuas entrando nos seguros privados entrando en montón de cosas, o que non pode ser eu creo que non é abrir as pitas mutuas que é un gran negocio, por certo, para as mutuas para as entidades privadas e é que pasou como, como a escola concertada? Abrimos a escola concertada e cada vez máis se fomenta a escola concertada e se deixa de favorecer a escola pública. Nos entendemos que non, o que hai que favorecer. Se si hai un problema, como decía Monse, eh, e como comentaba desaqui, no co tema das listas de espera, fomentemos, eh, apostemos pola sanidade privada, que queren eso, polo menos as centrales sindicales, creo que estaremos de acordo, que hai que fomentar a sanidade privada e para que non haxa esas listas de espera... Pública, de... ¿no? Perdón, perdón, perdón. perdón, perdón, perdón me entendiste la primera fomentar a sanidades públicas que es una demanda que tenemos como centrales sindicales y bueno y yo creo que a población en general yo que no podemos ir adelgazando y bueno y metiendo parches que al final lo que hacéis es desfavorecer completamente a sanidades sí. públicas pública ¿no? ¿te puede coger un corte eh, a una empresa de? <laughs> ¿hay algún país de que decir que bien que estuviste sí, de acuerdo? Sí. <laughs> hasta a decir bueno queríamos entrar a todo paso que eres putas polo tema das horas extra, porque además Comisión Sobreiras fixo un estudo respecto que indica as empresas aforran 3.254 millóns de euros anuais polas horas extras non pagadas. O sindicato creo que calcula que as horas extras eh, se podían crear 70.000 empregos a xornada completa. Estamos un momento además nos está creo que negociando tamén subir ese límite de horas extra o ano, que creo que estaban 80 e pasar a casi a, a duplicar. Así que como o estudo vos o Monse, pois pues, te quería preguntar sobre este tema, vale, en primeiro lugar. Primeiro eh por favor, que non quero que por parte de comisións de impresión de que estemos abrindo a porta a nada, eh decía nos estamos traballando no tamén e estamos participando en todas as plataformas e tamén como sindicato porque para nos a sanidade pública é algo que non ten eh, ningún tipo de discusión que vamos, apostamos por el o 100%. Que pasa que neste momento temos un tema puntual e hai que coller e buscar unha solución. Pero sanidade pública, 100%. Ben, horas extras. Eh... Eu son de letras puras, pero teño que recoñecer que temos uns compañeiros maravillosos que plasman a realidade en números de unha maneira increíble. Eh, fixeron un estudio cos datos da EPA do último ano e están actualizados no segundo eh, trimestre de, de 2024 e o dividen entre persoas e horas. A nivel de persoas, eh a semana fan 890.000, hai 890.000 traballadores que fan horas extras a semana. Deses 890.000, o 47%, que non é unha broma, non as cobran, que son eh 419.000. Non cobran nin esas horas extras nin disfrutan en descanso. E despois en relación ás horas, eh fanse a semana 6,36 millóns de horas extras. E deses 6,36 millóns, o 41%, que son 2,61 millóns, eh, o mesmo, nin se pagan, nin, se, nin, nin descansan. Que significa canto volumen é o cabo do ano? 3 millóns eh, de euros. Que Nin, nin cobran os traballadores e as traballadoras, nin repercute nin na seguridade social nin en facenda. E por último, eh, para que se xa máis fácil de entender, vamos eh, a poñer un exemplo dun traballador. Un traballador destos que eh, non cobran as, os, as horas extras, faría a semana, por media, 6,3 horas semanais. Isto significa 141 euros que eh, non vai nin para o traballador, nin a parte proporcional para, eh, repito, facenda e eh, eh, seguridade social. E isto pasa, que non é unha broma, isto pasa de 7.000 eh, euros anuais. Entón, é algo que temos que tomarnos moi en serio, e está en esta nesta mesa da que estamos na que estamos traballando que hay na que decides que hai que traballar máis, levamos desde xaneiro, a veces hai que poñer a pensar a ver que o que o que se fala en cada unha delas, hai que eh tomarse moi en serio eh o control horario e que isto eh non pase. Hai un problema da patronal con coas horas extra? Jorge. Okay. <laughs> dos cosas que tengo dudas. para que no tenga, para, para que no quede lugar a dudas los datos que yo respeto los que han, los que tienen tus compañeros eh, la encuesta de población activa incluye las horas extras y con esos datos el propio ine en su encuesta de población activa dice que trabajamos 383 horas Entonces, a mí algo me falla a mí algo me falla Primera cosa, pero los datos son oficiales, ¿eh? encuesta de sí. la población activa y además eh, de acuerdo con la organización internacional de, con los criterios de la OIT de cómo se deben calcular las horas trabajadas sí. e incluye las horas extras. Segunda cosa, existe una normativa muy específica que delimita el número de horas extras sí. que se pueden hacer al año y son 80, salvo otros acuerdos. Eh, no se pueden hacer más de nueve horas al día no se puede eh, entre la salida de una jornada y la entrada de la siguiente no puede haber menos de 12 horas y hay un sistema de registro horario. Por tanto, los y lo digo como presidente de la Confederación de Empresarios, todos aquellos empresarios cuyos trabajadores estén haciendo horas extras ilegalmente o no sean retribu retribuidas o estén por encima de los 80, lo están haciendo mal y por tanto que la inspección de trabajo actúe en esos casos. Pero en esos casos. No eh, dañar a toda la imagen de todos los empresarios, porque entonces, igual que en esos estudios se dice que hay no sé cuántos millones, también podemos decir que hay 1.200.000 personas que todos los días no asisten a su puesto de trabajo. Y eso también es un coste para las empresas. Entonces, respetando todos los datos, lo que digo es, si hay alguna empresa que lo está haciendo mal, persígase. Si hace más de 80 horas... Y, de hecho, se están viendo muchos, ya muchas sentencias en los tribunales de lo social, tanto del TSJ como, como en primera instancia, en donde se condena al pago de las horas extras con el IRPF correspondiente, con la revisión del último año de salarios. Actúe eh, la, las leyes que tengamos. Sí. Quiero poner dos ejemplos. Sí. Y... por este verán había moitos problemas en relación a a hostelería que non podían, hasta había empresas que querían abrir e non non podían porque non tiñan profesionais. Hm, entre os setores onde máis horas extras se fan están estos: hostelería, comercio, educación e transporte, non? E vou a poñer un exemplo que me contaron fai pouco que ven a, a, ven co que acaba de decir Jorge, porque non pasou en Canarias. E, eh, nestas, nestes registros de, en papel, un, un emprendedor solicitaron os registros de, de papel e... Eh, A diferencia de outras persoas que procrastina moito, el non tiña todos os deberes feitos, todo o mes posto, asignado, ta, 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 e eh, viñan as horas correctas, non, da traballadora, todo tal. Que pasa? Que tiña o rexistro de todo o mes e cousas da vida ainda estaban a día 13. É decir, esto o ves así como dices Monse, é un exemplo extraño pero me refiro que si sí temos que tomarnos en serio eh o rexistro horario, temos que tomarnos en serio a jornada laboral e eh respetar os dereitos dos, dos traballadores. Este caso o ves é un exemplo da, pica, da picaresca sí. que levamos siglos, séculos con ela e que neste país é moi difícil de, de acabar con ela. O único que falle é amoldarse a novas situacións, pero, pero aí está. Eh, estou de acordo de que eh, Inspección de Traballo ten que, que actuar máis e nesto que estamos negociando agora se lle dá un papel eh, primordial para que se tome, poida acceder aos registros da, de unha maneira moito máis fácil. É algo moi preocupante. Eh? Alberto? Sí, vamos a ver, a realidad das horas extras para nos deixa en evidencia no? este incumprimento que hai das jornadas 40 horas, das 40 horas semanais. Non? a, e, sobre todo, engadido aos grandes e ritmos de traballo e, de, e cada vez cargas de traballo maiores. Non? di que dice, un de cada tres traballadores, un de cada tres afirma sentirse queimado. E isto non o digo, non o digo, decimos nós, isto o di un estudio que do, do ano pasado de Infoempleo. Isto é un dato importante, sí. non? E depois eh, un pouco tamén na liña dos datos que daba antes Monse, non? Máis do 53% dos traballadores e traballadoras eh, están facendo horas extraordinarias, dos cuales só cobran o 30% desas horas, son compensadas esas horas, e xa non me meto en que tipo de compensación, algúns ven por convenio, outros, en ese tema non vou entrar, pero solamente 30%, decir, que un 70% das horas que se fan non son, non son, non son pagadas. E isto, xa digo, isto no, non é algo que nos inventemos nos, isto o di un informe concretamente de TTA que por certo non é sospeitoso de ser amiga das centrales sindicales, non? E isto vemos, e no tema que agora comentábamos, o resisto da xornada, o resisto da xornada, vemos como se presentou por parte do goberno como unha panacea, non son momento que parecía una idea. algo maravillosa, e o que estamos vendo que un se convirtiu nun instrumento na práctica falo, eh, a día de hoxe un instrumento inútil, en papel mollado sobre todo polos numerosos incumprimentos e casos de falseamento que está vendo por parte das propias empresas e ¿no? por exemplo, entendemos que dado a tasa de temporalidade a, a, a tasa de bueno, o tema tamén dos fixos descontidos dos empregos parciais e que se está agachando sobre eso pues, moita xente que este empregos parciais e están facéndolas estas, nos entendemos que aquí que hai tamén que tomar medidas e que, e que é unha realidade que a non nos preocupa, sobre todo porque, xa digo, por parte do goberno non poñen as medidas suficientes para impedir isto. Se fala de inspección de traballo, pero de quen depende a de inspección de traballo? Se a señora Yolanda, a ministra de traballo, teria que poñer carta no asunto. Primeiro, implementando, aumentando, facilitando, é dicir, dando forza a, a inspección de traballo, que tamén digo unha cousa, por unha parte son os medios, pero tamén por outra parte, e o digo así, que tamén, a veces, a inspección de traballo non ten o interés de meterse onde debería meterse. E o digo, por experiencia propia, e eu creo que os sindicatos o podemos comprobar. Non sempre a inspección de traballo actúa, tendo denuncias enriba da mesa e mirando para outro lado. E isto é unha obligación de poñer orden aí, como que, entre comillas, de poñer orden, por parte do Ministerio de Traballo, que non o está facendo, xa o sea, digo, moi ben a idea de dos controles do, do registro de xornada, pero na práctica é un instrumento inútil. Mar, nos queda para escucharte. Perdón, yo veo sí. un instrumento inútil, el registro horario, siempre que sea en papel, porque al final lo cubrimos el trabajador o la trabajadora eh, y pones un poco lo que quieres. Quiero decir, si no hay un registro electrónico, como debería de haber un buen registro electrónico, pues entonces estamos eso. Yo lo veo una inutilidad en este sentido, porque al final, eso lo cubres tú y nada más. Y también me cuestiono un poco en, en, en el tema de las horas extras si estamos hablando de horas productivas o presentismo puro y duro, porque hay muchas organizaciones que la gente se consideran horas extras y que realmente tampoco se está haciendo muchas cosas. Y lo vemos cada día en, en, en nuestras organizaciones y en nuestras empresas: bueno, pues que hay gente que cumple el horario de 9 a 5 escrupulosamente, pero de horas productivas, pues a lo mejor tenemos un par de horas. Hay que ver y equilibrar eh, todo esto. Y, y luego, eh, el problema de los trabajadores y las trabajadoras en determinados sectores a mí me preocupa porque hay una falta de profesionalización en determinadas áreas, como la hostelería, eh, eh, como los oficios que yo llamo. Porque yo soy una clásica y muy antigua, y llamo todavía oficios a la fontanería, electricidad y todo este tipo de cuestiones. Primero, porque no hay un relevo generacional, no hay un interés por parte de la gente eh, más joven de formarse eh, en, en este tipo de trabajos, y luego hay un, muy poca flexibilidad de, de contratación eh, en, en este sentido. O sea, Quitamos de alguna manera eh, la temporalidad por un lado, pero eliminamos la posibilidad de darle algo de temporalidad a algunas personas que quieren eh, hacer eh, algo de trabajo en un tiempo. Entonces, yo lo de, la, lo de las horas extras eh, el, entiendo que las hay, que son, que son reales pero um, siempre me chocan las cifras y entonces yo como las estadísticas me, me provocan eh, tanta desazón porque cada uno me dice una cosa y os creo firmemente a ambos porque confío en vuestras estadísticas, ya me, produ me produce un cortocircuito, una incoherencia, ya no sé exactamente cuál es la realidad. Con el... no, no, con el... no, no, es que con el, tema, con el tema de entre las horas extras y el, y el registro en papel... No será culpa de la empresa, ¿no? Hay una persona que firma y una persona que le pone un papel para firmar. Pero es que por el momento es legal. Es legal. Y si el gobierno hubiera querido legislar bien hace cinco años, más de cinco años, mayo del 19, hubiera impedido que hubiera registro en papel. Y posiblemente ahora estaríamos hablando que no se hacían no sé cuántos miles de horas, sino la mitad o la cuarta parte. Pero no lo hizo, y en cinco años no ha habido ningún decreto ley ómnibus en donde haya una modificación para decir, a pesar de que hay sentencias, de que el papel no es fiable, no es inmodificable, no es un criterio objetivo. Dígase, legílese bien, pero mientras no se legisle bien, el papel es un soporte para el fichaje. ¿Lo quieren cambiar ahora? Bienvenido sea, hágase bien también, porque esto de que de pronto la inspección de trabajo pueda entrar. En online a los registros de todos los, los trabajadores, eh, no sé si afecta a protección de datos o no. Pero eso es lo que se está diciendo en la mesa, en esta famosa mesa, de, porque esto está relacionado con la reducción de jornada también. Sí. ¿no? Entonces, se habla de todo. Pero, ¿y si inspección de trabajo tiene que tener más medios? Dótense. Pero no carguemos siempre las culpas en los empresarios y, sobre todo, en todos los empresarios. Los hay que lo están haciendo muy bien. Y por último, habría que saber de esas horas extras, trabajadas, no pagadas, si realmente no están pagadas. Y cierro conmigo. mi reflexión ahí. ¿vale? Porque aquí hay dos partes cuando se hacen horas extras. Por eso estamos escuchando aquí a las dos partes. No, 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 no. digo trabajador, o sea, ¿trabajador, y, trabajador empresa? y empresa. Sí, sí, sí. No, no, yo no insinúe nada. Simplemente hay dos sí, partes, a alguien eh, eh, por parte de la empresa y alguien por parte del trabajador, que luego tiene que decir... Entiendo que no hace o si sí hace horas extras y no se las pagan o no hace horas extras, pero sí se las hace. Porque acuerdos de ese tipo los conocemos todos. Vale. Bueno, bueno, comentábamos antes, pero hay informes de esos que no nos no, no cofagamos solamente as centrales sindicales. Es que a propia empresa, empresas como ETT ADECO que di sí, esto, sí, supone, y, sí. supon, y no en una empresa, no en un sindicato precisamente, sí. e y que fa este tipo de estudios es por algo. No creo que se esté inventando. Que es la misma que hace el estudio de absentismo, ¿no? El... ADECO, Adeco también hace estudio de absentismo. Ese y no también, me... dice, pa, pa y también debate, dice que un millón de... mil no van a trabajar todos los días. Entonces, la misma ADECO, quiero decir, no creo que sea ni, ni parte patronal ni parte ni parte sindical. No me lo parece. La parte sindical no creo que no es. <laughs> La Fundación ADECO pues, hace estudios eh, macro eh, que a veces son interesantes, pero eh, toca todas las partes. Quiero decir, eso es la ventaja que tenemos. Y evidentemente, si hay horas extras no pagadas, si hay absentismo, algo estamos haciendo mal. Seguro. No, pero eh, eu negaría, decir, negaría mayor, es decir, eh, eh, estamos falando do, dos feitos a día de hoxe, pero nos aspiramos a que non haxe horas extras ou haxe as mínimas posibles, porque aparte iso vai repercutir na creación de emprego e un montón de cousas máis. E estamos vendo que empresas donde están facendo esa cantidad de horas extras, e además o no estudio que dixía Monser, que fixo Comisión Sobreras, ¿no? é dicir, en ese estudio que se está vendo a mellor que se está facendo unha cantidad abusiva das horas extras, bueno, pois pues, contratemos xente, máis, máis xente tal. E sobre todo, outra cousa, que se está está aproveitando por parte de algunhas empresas, evidentemente eu non meto nunca, non generalizo, estamos falando nun debate, ¿no? pero que hai empresas que están aproveitando os contratos parciais que a final é complementado en horas extras para chegar a jornada completa. É dicir, que é unha trampa que está facendo e ante iso hai que poñar remedio. Pero iso é es ilegal. Quero dicir, eh, persona negro, a trabajo... Como pagar en negro. Sí, ¿eh? pero <laughs> quero dicir que hai instrumentos para saberlo. Claro. Hai instrumentos para saber se si unha persona que tiene unha jornada de 9 a 1 está trabajando por as tardes. Pero para iso está a quen está. Bueno, ¿no? O quien debería, es que o que ¿Que debería estar. Que, no está? que debería estar? No. ¿Que por eso que digo que, no que hay instrumentos para poder controlar todo esto. Hágase. Bueno, si quieres apuntar también. Eh, primero, decir que tienes que reconocer, Jorge, que existe, continuamos, Capicaresca, por lo que acabas de comentar, sí, no, que también. No, la, no la niego. Que sí. Y después, sumado tema anterior, Mar, eh, no es cuando pedimos a reducción de jornada. Pedímola tamén en base a conciliación, en base a conciliación tanto laboral como persoal, social, familiar, etc. E isto eh, beneficia, porque te dices que hai moitas horas onde as persoas e vou que estén motivadas. O mellor, ao final, estamos dicindo o mesmo, en menos horas, e xa non digo nada das que fan extras, porque hai algúns empresarios que consideran que a maneira de levantar a empresa estando ali, sexan as horas que sexa e, e se esquecen de que hai unha lei. Entón, para nós tamén o vemos positivo en relación á parte empresarial de que vai haber menos absentismo, vai haber menos baixas, porque eh, hai, dependendo do traballo, eh, queimes, queimes, eh, Dos, dos traballadores, o estabas comentando ti tamén, hai moitos traballadores que, que a carga de traballo e o tempo de traballo que fai é, é que acaben con, con, con problemas mentais, entón é unha aposta, consideramos, que do máis realista para que as dúas partes xa dunha vez nos poñamos de acordo e é, busquemos un fin positivo a este proxecto que xa considero que xa toca. A mí entenderme bien. Yo estoy a favor de que la gente en las organizaciones esté lo mejor posible sí, sí. Eh, y que eh, estemos todos y todas satisfechas. O sea, yo eh, creo que a una empresa hay que ir a trabajar. Evidentemente, yo trabajo por dinero. No hay ninguna discusión en esto. Y, pero me gusta ir a mi trabajo y me gusta hacer mi trabajo. Y, y cuanto más cómoda esté yo realizando mi trabajo, uh -huh. mucho más cómodo estará eh, la persona eh, eh, que me supervisa o que es mi jefe o que es mi jefa y demás. Entonces, eso sí que o sea, lo claro. entiendo. Lo que pasa es que, claro, eh, yo, yo entiendo la postura desde el punto de vista de trabajadora, pero también entiendo el, lo que me cuesta. Trabajar los seguro, eh, pagar los seguros sociales a final eh, de mes, pagar los salarios eh, y, y, y lo que me cuesta muchas veces eh, pedirle a mis trabajadores y a mis trabajadoras, oye, mira, perdona, pero necesitamos echar una mano aquí porque eh, eh, tenemos que sacar un pico puntual de, de trabajo. Eh, yo eh, abogo porque eh, todo el mundo esté bien. Pero tenemos que estar bien nosotros como empresarios, y ahora hablo desde la patronal, evidentemente para que mis trabajadores y mis trabajadoras estén bien. Si no es imposible, si no hay ese acuerdo, difícil mm -hmm. lo tenemos. Pues tenemos que dejarlo aquí, nos hemos quedado sin tiempo. Esto pasa muy rápido. ¿eh? Y <laughs> y no tocamos la reforma de las pensiones, queda pendiente sí, para claro. otra ocasión, pero así Podemos es. Sí, más o menos algo va a salir adelante. <laughs> Algunas medidas pueden salir en común, efectivamente. Pues Mar, Jorge, Alberte, Monse, un placer a los cuatro y muchísimas gracias. ¿eh? De verdad, Hasta otra. Y, no gracias, sí. y la semana que viene, más Vigo debate. Os esperamos aquí en Televigo. Adiós.